Desde o Concello de Cervo queremos informar de que este sábado vai ter lugar a cuarta baixada do Faro que organiza o Club Limosa Surf e o Concello. Unha iniciativa deportiva e unha iniciativa tamén da mocidade que é habitual xa en este mes de xullo e que convoca a moitos aficionados ao long skate. Este ano vanse repartir 375 euros en premios entre aqueles 4 participantes máis rápidos. E hai que destacar que o circuito vai estar delimitado e protegido e que a zona de baixada vai estar cortada ao tráfico. A baixada do Faro é unha actividade que, como xa dixen, se celebra por cuarto ano consecutivo e que cada ano remata con éxito de participación. Pero ademais temos que destacar o seu papel dinamizador do turismo e social, xa que son moitos os mozos e mozas procedentes de distintos puntos de Galicia e de España, e incluso de fora que se chegan a San Ciprián co obxectivo de participar en esta competición e que ao mesmo tempo, como non, pasan un día na vila e fan vida nos nosos locales hosteleiros e comerciales. Por iso que convido a todas as persoas a participar e senón que se acerquen a ver estas baixadas de todos os participantes que van a estar este sábado practicando long skate, porque, repito, son moitos os motivos para participar en esta cuarta baixada do Faro, xa sexa como competidor ou como público.